unha familia de 4 membros, el o presidente o adestrador do club de hóquei, a súa muller a presidenta, os seus 2 fillos de 9 e 8 anos que foron a visitar os seus avós e o edificio no que se atopaban nesa zona cero colapsou. O último que sabemos, información oficial ali do goberno, é que teñen constancia de que están debaixo das ruínas, como estamos vendo nas imaxes, dun deses edificios que colapsou. Están vendo a Eduardo, que é amigo da familia. Claro, estamos todos ca alma en vilo, porque o que non sabemos, Eduardo, é se están vivos ou mortos. Non o sabemos porque pasaron moitos días, pero xa vos digo que son unha familia, os 4, moi fortes, moi fortes. Creo que podemos aceptar unha mínima esperanza, é importantísimo intentalo, porque a verdade é que é terrible que unha cidade inteira como Lakatia, creo que Catia del Mar, me parece, que desaparezcan todos os edificios. Toda a xente que está aí. Que mágoa. Que mágoa, perdemos o son con Eduardo, non te escoitamos, a ver se pode... Bueno, vamos a tratar de recuperar o son. Mentres tanto, imos a ver as últimas novidades que temos do que está pasando aí en Venezuela. Unha imaxe devastadora, porque agora semella que só están contando fundamentalmente ca solidaridade e cas mans dos que están ali axudando. Vexa. Contigo, que creo que recuperamos xa a comunicación. Quedome co que nos estabas dicindo, que son fortes os 4 e que non hai que perder a esperanza, non? Non hai que perder a esperanza. Decía que hai que é unha desgraza terrible, hai cidades enteiras que caeron todos os edificios, moitísima xente desaparecida, pero é que parece que eles 4 recibiron as cartas peores de todas, as que viñan marcadas con mala sorte, porque decidiron visitar xusto neste momento a familia logo de 7 anos sin aparecer, sin ir por ali, porque, bueno, eles emigraron cos 2 nenos, que eran Ulises non tiña 1 ano apenas, Lía tiña 2, non volveran dende entón. Os nenos non coñecían nin a familia que residía ali, nin a propia cidade onde a súa nai nacera. Van a visitar a familia con toda a ilusión do mundo, a pasar uns días ali fermosos e alegres, encóntranse con todo isto. E logo, ainda por riba, a segunda carta é que xusto esa tarde xúntanse para celebrar o aniversario de Josvani e do pai del. E a terceira carta é que están situados no extremo de La Guaira, donde máis está tardando en chegar a axuda. Entón,
Non sei, non o digo, intento non dicilo de xeito persoal, por iso explico todo isto, é o que quero explicar. É que, Eduardo, estamos te escoitando é que non, como estades? Porque non me podo ni imaginar, non? Cando un coñece a familia, sabe como son, imagina, visualiza, non? Como poden estar nestes momentos, que sentides impotencia, rabia? Estamos destrozados todos, estamos a comunidade do colexio, ao grupo de pais que tivemos trato con eles e con Ulises este ano, o equipo de hóquei Marinenses Hóquei Club tamén, que levan tratando con eles dende que se fundou. Todo o mundo está destrozado porque son unhas persoas maravillosas, de verdade. Non o digo porque todos somos maravillosos na nosa vida, pero é que eles de verdade son cariñosos, son amables, se preocupan, sempre están en familia. Bueno, e os nenos non sei, si desaparecen, eu de verdade, os vamos vai quedar un oco moi grande entre nós, en nos nosos corazóns. E eu, bueno, mm, non quero parecer nin egoísta nin exagerado, pero o noso vai ser moi duro, porque o meu fillo é o seu mellor amigo. Eles dous acaban de nombrar, bueno, este ano teñen que escoller ao neno da clase co que queren ir para terceiro de educación primaria e os dous escolleronse un ao outro. Teñen máis, está tamén Alexander e hai máis nenos, pero Edu e Ulises son moi parecidos, enténdense moi ben, e eu non sei como lle vou explicar ao meu fillo. Por iso, de verdade, que non quero parecer nin egoísta nin nada polo estilo, pero é que necesitamos poder facer algo, polo menos. Botar unha man, insistir, insistir, insistir. Están vivos porque tal como se derrubou, o máis probable é que teñan un oco, entón, pero que se non intentan encontralos non hai maneira. A irmá de Josvani, que non para de enviar información, eu teño contacto con ela, e están compartindo todo o momento que ali non aparece ninguén, que veñen, sacan fotos, poñen marcas e marchan. E non pode ser, claro. Problema é que isto é un problema gravísimo de todo o Estado venezolano. Pero nós estamos aquí para axudar e temos medios. E por iso estamos insistindo en que, de verdade, si os medios queredes ter un milagro, non? Unha milagre. Algo que poda sair, que sexa espectacular, que se recorde durante anos. Bueno, pois esta é a milagre. Rescatar a unha familia de 4 membros e posiblemente 6, porque tamén están, teño que recordar, os pais de Josvani. Entón, ese sí que sería un milagre incrible para sair na prensa e en todos lados, rescatalos vivos. Pois, sen dúbida ningún, Eduardo, nos o único que podemos facer, por desgraza, é contalo, contar o que está sucedendo. Bueno, pois, a verdade, mandarvos unha aperta a todos os achegados, a nosa forza, de verdade, de corazón, e a ver se sucede ese milagre que todos queremos. Un bico moi forte. Pois o milagre sucederá se os homes, as persoas, facemos o que temos que facer, que axudar e enviar medios xa dunha vez por todas, e que algún corazón diga, mira, vamos ser nós os que o fagamos. Sen dúbida. Un bico grande, Eduardo. Moitísimas Grazas. grazas, de verdade. Moitísimas grazas. Bo día. Grazas e moito ánimo.